motivo non sería o viño, senón que sería estas estructuras arqueolóxicas. E Luis Vicente o está facendo na Rioxa e veu que nos teníamos un produto interesante e hecho nos a prologado. Bueno, a estructura do libro, basicamente, ao principio facemos unha breve introducción, unha xénese da nosa historia, que xa comentou meu pai por riba, e despois unha estructura de como se interpreta o libro, que verei un poquinho máis adiante, todo ben explicado. Moi importante tamén, ao principio non o tiñamos, pero ao final traballamos nun código QR, que para nós foi importante o viño, o libro ten esa vertente tamén, é un libro vivo, non só a propia impresión, senón que cada lagar ten un código QR co que o móvil o lees, lévache directamente a posicionamento mediante GPS, por tanto, se ti estás cerca preto do lagar, ponte o punto do lagar onde estás ti e como poderías chegar máis ou menos o lagar. Pero tamén temos unha carpeta en Google Drive onde iremos subindo nova información, invitacións a actos, novos lagares, calquer tipo de información que estea actualizada en torno aos lagares rupestres de Galicia, estaremos volcando nesta carpeta en Google Drive. E despois, aquí unha dirección onde temos todos os lagares rupestres de Galicia que temos localizados. Entras directamente a Google Maps tamén e aparecen con distintos iconos. Os de azul, os que xa están no libro. Os de amarelo, aqueles que están, que non están no libro, pero que aparecen novos. En verde, aqueles que están no libro, pero que temos nova información. Por a través de pesquisas arqueolóxicas ou novas investigacións históricas, vamos incorporando nova información. Por lo tanto, é un libro vivo. A estructura, en base a rexións vitivinícolas. É moi importante ter en conta, xa vimos a distribución dos lagares rupestres. Están concentrados basicamente nas rexións vitivinícolas que temos en Galicia. Estas rexións vitivinícolas hai un estudio de Xosé Pousada, me parece que é aquí da Universidade de Santiago, creo que é un estudio sobre a climatoloxía e as ventaxas que teñen non recordo agora o nome sobre as correntes máis importantes de climatoloxía, que curiosamente coinciden coas rexións vitivinícolas. Os antigos asentamentos romanos que houve en Galicia, en canto a rexións vitivinícolas, como vemos a través dos lagares rupestres, non tiñan estudos de climatoloxía, non tiñan estudos de terruño, non tiñan estudos de biota, para ver nin siquiera masais sobre que variedades eran mellores ou peores para establecerse naquela zona. Fixeron simplemente, Columena fixo uns estudios moi importantes, tiñan uns parámetros para a plantación, onde se podían dar mellor, no século I, pero o estudo empírico era o máis importante, plantar nunha zona e ver máis ou menos se daba ou non. As rexións vitivinícolas que hoxe en día están a facer eses viños que son embaixadores, todas as marcas que nos veñen a cabeza como grandes embaixadores dos viños de Galicia, o mérito está en precisamente unhas asentamentos civís que durante 2000 anos foron depurando, vendo onde se daba mellor, que variedades se aclimataban mellor. Eses asentamentos de fai 2000 anos, de xeracións e xeracións de persoas nun entorno, son os que han dito cales son os viñedos máis aptos para a vide. E eses viñedos que hoxe en día vemos que tiñan 100 anos, que decimos, mira, isto aquí fai 100 anos, vamos a recuperar agora estamos a recoller un testigo de simplemente a nosa identidade como civilización, nada máis. Un exemplo. Sabedes o que pasou, o problema que tivemos cas seadas que hubo, sobre todo en Monterrey? Non pasou nada que non tuviera que haber pasado. Nós temos atopados, a maioría dos lagares de Monterrey están en zonas altas. De feito, hai algún lagar que está a máis de 820 metros de altitude. Seguramente os lagares máis altos de Europa. Bueno, pois, se estuvieran ali plantadas as viñas como estaban na época que son, non houvese pasado o que pasou. Porque sí sabían que estaban a facer. Outro exemplo, nós non contempla a denominación de orixe, non contempla o aledro. Pois, porque gracias ao traballo que estamos facendo, o aledro só ten unha base histórica para poder decir que ali xa non había viño. Claro que había viño ali, coño. Porque aparte de estar nos mellores, se eu tuviera que plantar vides en Monterrey, seguramente moitas terras se plantaría en Cualedro, non? É dicir, que isto é o que eles sabían o que tiñan que facer moito mellor que nós. Bueno, por iso é importante este libro no sentido para nós de que Galicia non é unha moda, así que estamos a falar que os últimos 30 anos é o gran embaixador do produto, sempre o viño ten un halo de misterio e de interese cultural que trascende outros produtos agropecuarios, pero no caso de Galicia ten unha resonancia moitísimo maior que formou parte da nosa historia, forma parte da nosa historia moito máis profundamente que noutras rexións. Cando chegaron os romanos e entran precisamente polo sureste que temos en Galicia, veñen co viño como baluarte da súa propia supervivencia. Estaban obligados prácticamente a plantar o viñedo para
facer produtos fermentados, porque os seus asentamentos cívicos, onde a potabilización da agua era moi complicada, ou se podían abastecer de produtos alcohólicos onde se inhibisen determinadas bacterias nocivas para a saúde, ou senón as poboacións podían correr riscos de ter epidemias ou incluso pandemias. Por lo tanto, alá por onde a colonización romana iba chegando, a colonización da vide tamén era un feito. Iso marca moitísimo tamén a estabilización na zona de Monterrey, sobre todo, onde a climatoloxía facilitaba ese asentamiento. O libro en 3 idiomas, como nos interesa moitísimo que sexa un libro divulgativo, galego, castelán e inglés. Interesamos chegar a todos os mercados, interesamos ver, demostrar que produtos temos na comarca. Con iso tamén se basa a propia estructura. Cando falamos xa de concellos, temos delimitado o concello cos lagares que hai en cada un, as adegas para visitar, os restaurantes para visitar e os alexamentos tamén para ver. Pode ter un produto de mundo gastronómico. A descripción dos lagares, unha fotografía que representa máis ou menos a súa estrutura, que tipo de estrutura de sistema de prensado podería traballar, a superficie de prensado principal, a superficie de labrado a toda a rocha, a altitude a que está, o tipo de viño e cantidad de producción nunha prensada, máis ou menos un debuxo da estructura que teñen, e despois enriba o nome que obtén en base ao SIGPAC. Basámonos no nome do SIGPAC que dá na comarca. E no caso de que un lagar determinado teña un nombre polo que se coñece no concello, aquí ao lado tamén está o nombre que así se determina. As coordenadas para por, aparece ao principio no UTM co que está o GPS, pero a través de Google Maps. Unha breve descripción trilingüe, un mapa analóxico para aqueles que prefiran visitar directamente o pobo que está máis preto e despois o sistema de carreteras, o punto onde recomendamos deixar o coche para visitalo e os máis que hai máis cerca. A ruta, o tipo de pendente que ten, o traxecto, o tamaño do paseo e a dificultade de localización do lagar. Pero como xa decimos aquí enriba, o código QR que te leva directamente ao lagar a través de Google Maps. Bueno, nada, outro máis están ao ribeiro, non sei, nosotros. E ao final, outros, algúns lagares que están que non se poden visitar, que están moi fragmentados, faltarían moitos máis que temos localizados, outros que están na por zona norte, que seguramente eran piletas para a recuperación de aguas, non tan claro para a elaboración de viño. Este, por exemplo, está debaixo de un galiñeiro, actualmente, está en riba das galiñas, se vedes por aí, nunha finca privada. Este tamén, neste caso que o temos os estipites, ou se aprecian, onde estarían as zonas os árbores para sustentar a viga, pois enriba montaron unha casa directamente. Os contrapesos que hai en todas as partes, este contrapeso está na ribeira sacra, está na entrada dunha casa, utilízase para tirar as chaves dentro dele, para tirar a carteira, as chaves, e non ten outro uso. Estos están seguramente, algúns chegan a pesar unha tonelada, outros 100 kilos, son bastante potentes. E despois o proxecto do Castro de Medeiros, que coñece o noso amigo Manolo Gago, que estamos a facer con ele, que gustaríame que explicase tamén ela, xa que temos aquí un poquinho en que consiste. Sí, bueno, pois o Castro de Medeiros, que aí vedes un pouco como estaba antes da limpeza. É dicir, agora xa foi cambiando bastante porque o que se fixo, estamos falando aí dunha especie de pequena paisaxe cultural que está presidida por esa acrópole da que inicialmente está catalogada como Castro. Hoxe en día estamos vendo que quizás sexa un tipo de fortificación máis complexa na que hai unha parte de Castro, pero pode haber unha parte posterior. Eso vai depender un poquinho tamén do resultado das excavacións, e o que estamos vendo aí é o Castro presidindo unha zona que foi de especial riqueza vinícola para a aldea de Medeiros. É dicir, ao redor do Castro, é dicir, nas ladeiras do Castro, en determinadas zonas, hai unha chea de lagares rupestres que de alguma forma se van combinando con esa paisaxe fortificada defensiva que está aí desde a prehistoria e que pode ter incluso unha vida posterior moi interesante na que estamos traballando. Decidimos, a verdade é que gracias ao apoio de Maramoura, un viño de Monterrey que está vinculado do grupo Martín Kodax, decidimos iniciar aquí unha experiencia que eu creo que é bastante pioneira a nivel do Estado español, que era ver como de alguma forma podíamos facer confluir a investigación científica, a divulgación e a recreación dese paisaxe cultural. Tiñamos a sorte de que aquí, en este castro, se conservaba unha lenda, que é unha lenda que, por un lado, ten as características propias das lendas de Mouras na cultura tradicional galega, pero, por outro lado, había elementos que a facían especialmente singular. A lenda dunha Moura, estou resumindo bastante un pouco a historia,
pero unha moura que casou con un soldado, entonces foronse vivir aquí ao muro da cidade de Medeiros. Entón, resulta que esta moura tiña un problema, que era tremendamente voraz. Comía, por lo que nos decían aí na aldea, un becerro diario. Claro, nunha sociedade agrícola, comer un becerro diario era unha cousa bastante seria, non? Entón, chegou un momento que, claro, que dixeron, foron falar os veciños con ela e dixeron, mira, isto hai que ver como se arregla, porque isto non se ha aguantado, digamos, esta voracidade que tens. Entón, aquí é onde, quizáis, a lenda se separa un poquinho das lendas tradicionais galegas. A lenda tradicional galega, a moura non adoita ter un, digamos, moi bo carácter. En ese momento se tenía que ter cabreado. Pero o certo é que a moura de Medeiros tomou uno bastante ben. Dixo, bueno, pois ten razón, nos vamos a vivir a outro lugar, pero eu vos quero dar un agasallo para compensarvos pola vosa generosidade. Entón, colleu o agasallo e ca planta do vino. Isto é bastante insólito, non sei, por menos que coñezo moito as lendas de mouras e historias de mouros en Galicia. O mouro sempre é a antítese do labrego, como Martinares interpretou, de alguma forma é o que non é o labrego, e ademais sempre é bastante perigoso, é un tipo bastante perigoso, os mouros e as mouras. Casi ninguna historia acaba ben, a maior parte delas acaba mal. Sin embargo, esta acaba como se fose un relato case mitolóxico das mitologías antigas, na que os deuses agasallan os homens con plantas de agricultura vinculadas a unha deusa de civilización, de alguma forma, non? Parece que estar aí contando algo. Entón, decidimos construir a partir desa lenda que deu lugar a unha etiqueta dun viño, unha marca, que é Maramoura, na que esa etiqueta desa lenda viaxa co viño, está na contraetiqueta contada e viaxa co viño ali onde vai. Decidimos empezar a construir un proxecto de recuperación dese castro, pero tamén da paisaxe do viño dos lugares que están en él. Co objetivo, por un lado, de amosar unha paisaxe singular de Monterrey, pero por outro lado, desde o punto de vista científico tamén, determinar un pouco as orixes e características deste lugar na prehistoria, en épocas posteriores, e intentar tamén aproximarnos tamén ao contexto cronolóxico e tamén funcional destes lagares. Ese é un dos grandes objetivos, intentar entender por que eses lagares están aí, desde cando están aí, cal é a función que teñen, e un pouco a recuperación do castro. Vamos pouco a pouco, pero o certo é que os pasos continúan e pouco a pouco vamos avanzando. Por eso dicía antes, é dicir, o que hoxe é unha... o que naquele momento era basicamente impenetrable, porque aquilo era terrible, e dicir, no momento no que empezamos para entrar, levaba a andar desde o camiño, levamos unha hora e pico moi dolorosa hasta chegar á Croa. Nos últimos anos, hoxe en día é perfectamente accesible, e nos vindeiros días, ademais, publicaremos unha pequena ruta pensada para teléfonos móviles para poder explorar as estructuras que hoxe en día se ven. Confiamos que no futuro, pois, digamos, en diferentes fases, vamos ir poñendo en valor este espacio e intentando revalorizar non só o castro, como digo, sino a paisaxe cultural na que está ese castro, onde están toda esa enorme cantidad de lagares concentrados aí, que é algo absolutamente espectacular. Bueno, nada, despois, últimos coletazos do libro xa, falamos tamén do que é o patrimonio xenético masal de variedades ancestrais de Galicia. En Galicia temos alrededor de 60-70 variedades aclimatadas, podemos decir, bueno, pues, autóctonos ou ancestrais, cada unha coas súas sinonimias, que lle aporta tamén un valor engadido á diversidade que unha propia... Tamén que ten en conta que a vitis vinífera é unha planta que ten unha capacidade de mutación enorme. Cando ten unha pequena variación climatolóxica, muta e pode convertir nunha variedade nova, bueno, unha variedade, máis un clon novo que pode aportar un estilo de viño diferente. Galicia, unha das grandes cousas que se fixo foi preservar este patrimonio masal en vez da moda, que era fácil, que fixeron todas os restos das denominacións de orixe de España, que foi traer variedades francesas, que estaban moi de moda a nivel internacional e nacional. En Galicia conservamos ese patrimonio e gran parte do éxito que hoxe en día temos. Bueno, pois, quixemos tamén rendir homenaxe precisamente a esa hibridación que moitas veces tivo lugar en base, gracias a traída por parte da vitis vinífera dos romanos, e que, bueno, pues aparecen tamén representados aquí no libro ao final. E ao final de todo un pequeno caderno de campo onde temos todos os lagares que aparecen no libro, con algúns aqueles que poden ser máis interesantes, pues, entre comillas, máis interesantes para os visitantes, pois o que ten o percorrido máis longo ata chegar ao paisaje, bueno, o camiño máis longo, o que ten o lagar de prensado máis grande, o máis pequeno, de maior altitude, menor altitude, digamos,
unha marcaxe Guinness, entre comillas, daqueles lagares máis relevantes, pois para empezar, máis que nada para estimular a búsqueda de algúns lagares, pois dar unhas pistas sobre aqueles que teñen alguna característica que os diferencia dos demais. Sí, pode ser. Mira, xa rematamos, vale. Nós nos damos conta de que cando fixemos o planteamento, decir, non pretendemos ni moito menos de facer un libro de historia, ni un libro social, ni nada. O único que pretendemos é dar a coñecer un patrimonio e poñer sobre todo o foco no que creemos que é o carácter diferenciador. Mirad, as adegas prácticamente son todas iguales no mundo. Temos a inmensa fortuna de viaxar por todo o mundo e realmente, mira, se os digo a bodega de arriba da esquerda e pregunto de onde é, pois podría ser unha bodega de Galicia perfectamente, pois sin embargo é unha bodega da Rioxa, non? Se os amoso da baixo de todo, bueno, pois eu dime un pouquinho por aí, diría que é a Borgoña, porque na Borgoña esas son barricas grandes de 290 litros aproximadamente, 270 e tantos, e logo porque pintan de color vermello por onde ten a salida, e suele ser na Borgoña. Bueno, pois non é a Borgoña, é a Argentina. Se miro de arriba, pois o teño claro, aí sí me decía, bueno, por o tipo, por a altura de carros e tal, eso sería, a priori sería a Champaña, pois non é a Champaña, que é a Borgoña. E a da baixo, pois que é? Pois pode ser calquer bodega de calquer sitio do mundo, pois é unha bodega de Galicia. Quer dizer, o valor engadido non está aí, non? O problema que está como o enoturismo é que o enoturismo está feito, pensado polas bodegas, porque son as bodegas e o enoturismo ten que estar pensado por a xente que vai vir a ver o que ten que ver e non quere ver bodegas, coño, é dicir, son tan pesados que se aburre, é dicir, o que quere ver o que é distinto. E o que temos distinto? Pois o que temos distinto é un patrimonio, un paisaxe único, un paisaxe humanizado claramente para o viño, e, por lo tanto, isto é o que vamos a ver se conseguimos entre todos. Fijaros o sistema. Aquí en Galicia é costume a casarse nun pazo. E a xente se equivoca, que non te casas nun pazo, te casas nunha tienda de campaña que che ponten dentro do pazo, nos jardins do pazo. O pazo está ao bordo, te estás casando en unha tenda de campaña, con aire acondicionado, pero unha tenda de campaña. Pero a xente farda, non sei se alguén cansouse en un pazo e pido disculpas, pero en Canarias, que non teñen casas de indianos moi chulas, pero non teñen esos pazos, e un bon adegueiro, que a vez é un tipo listísimo, e fai un viño cojonudo, montou unha adega nova, monje, e montou unha adega pensando en que todos os espacios da adega foran espacios de uso público, para bodas, para banquetes, para reunións. Entón, a bodega de crianza, e todos os espacios hai mesas onde se come, se bebe. O resultado, que o tipo xa non ten que vender viño, non vende viño, o vende solamente cos eventos que fai ali. O sea, montou unha adega, fixo un esforzo económico e xa non ten necesidade de vender viño, solamente cos eventos que fai en base a esos eventos todos, que a xente gusta de estar no mundo do viño, e montou a bodega para eso. A bodega da baixo. Bueno, pois que fixo o Marqués de Riscal? O Marqués de Riscal contratou ao arquitecto do Guggenheim e montou un hotel aí que veñen a xente. Aquí agora ninguén de vos vedes algún viño de Marqués de Riscal, salvo o Barón de Chirel que está que te cagas. Por qué? Pois porque é un concepto xa antigo que non funciona, pero sí sigue funcionando, ca venta que ten ali de autobuses e autobuses de bolegas de xente que vai a ver o museo e o que mantén de tal. A da arriba, que non veo no mundo do viño, todos vemos a película Entre copas. As bodegas que salían na película non venden viño, solamente viven dos visitantes por o tema da película. Estou cartos facendo a promoción, fixeron a película e a xente vai ali. E por último, deixo a última. Alguén sabe o que está baixo? Sabedes onde é? Jerez, non? González Vías. A bodega máis visitada de Europa. 260.000 visitantes anuales que pagan 12 euros por entrar a ver a bodega. Te dan a probar 3 viños. Cal é a masa? Que fixo González Vías para que sea a bodega máis visitada de Europa con 260.000 visitantes ano? Sabedes o que fixo? Nada. Nada. Conservar o que tiña. Ten a mesma bodega e todas as instalacións de fai 200 anos. Punto pelota. E ese é o carácter diferenciador. Ese é o que ten González Vías. Non fixo nada. Ti vas a ver as barricas, vas a ver o laboratorio, vas a ver a prensa, vas a ver todo o mesmo que tiña fai 200 anos. Conservar o que tiña é o que marcou o carácter de diferencia con respecto aos demais. Bueno, eso é o todo isto. Os iconos do mundo do viño. Isto, que non poñéramos o Porto arriba, todo o mundo sabríamos que estamos falando do Porto, non? Está vinculado a
esas cavas, ca imaxe, con eso. As galerías de champán, que ao final non acabaron, xa estaban feitas, eran as galerías que facían os romanos para sacar cal para poder facer a obra civil. Bueno, pois hoxe é o icono e a imaxe de Cava. A Borgoña, e aquí me vades a permitir que eu conte unha anécdota, porque isto é en Montrasé. Bueno, un cabalo de porcorón de Bretaña, creo que é. O home estaba, claro, que vende Borgoña? Borgoña vende suelo, territorio, traballo cas más. Na Borgoña se di que sempre senten as viñas. É certo. E isto é o que vende a Borgoña. Xusto por aquí diante pasa o camiño de Santiago. Os camiños non pasan polas viñas, os camiños pasan polos povos. Que fixeron eles? Tiraron do camiño para arriba e se nutren, se autonutren. E estaba o home, pero vou contar unha pequena anécdota. A diferencia de calles é tan estreitiña, que o cabalo, o metro cuadrado, estamos falando na zona da Romana e Conti, estamos na mellor das zonas, e o cabalo quería volver a meterse no seguinte rego, e non cabía. E o home, miraba con que o leva co pescozo, e o home lle falaba e lle decía o cabalo é unha femia, unha egua. E decía, non, ese non, o seguinte, porque o animal quería facelo perfecto, non? E iba levando, iban sudando os dous como bestas, non? E eu lle digo, home, estou fascinado, mirou para min, e lle digo, me estou fascinando vendo como manexa o pé do cabalo ca voz. E o tipo que levantou a cabeza, mirou e dixo, queres probar? Non me quedou claro se era para tirar ou para deixar. E como non, o meu francés era dixe, non, siga vostede, tal. E seguiu arando, pero ese punto humano, esa parte que é o que vende a Borgoña, que vende Burdeos, o contrario, o Chateau, o luso, bueno, os señoritos, isto cada un, son os iconos e as referencias de cada unha das zonas. Que vende Xerez? Pois que vende as soleras, a tradición, o sistema de elaboración. E por que non? E por que non nós podemos utilizar os lagares rupestres como un elemento diferenciador que temos dentro e que é único? Mirade, cando empezamos con este traballo, eu non me creía que fóramos os primeiros en preocuparnos por esta historia. Non me creía, non daba crédito a que nós fóramos os primeiros que aquí en Galicia nos preocupáramos por o tema dos lagares. Cando aquí Lorenzo nomearon do Día das Letras Galegas, reeditouse todo o seu traballo. Entre outras cousas, apareceume un facsímil e apareceume isto. Isto está en Barbantes. Barbantes está, se alguén aí aquí de Ourense sabe que está entre Ourense e Ribadavia, a principio máis cerca de Ourense que de Ribadavia. Isto está xusto debaixo do castro de San Cibrao de Las. Bueno, pois cando vin isto, hai lagares de minerales, isto era o que chamaban esas estacións, porque é unha superficie enorme, adicada a un asentamiento industrial onde hai minería, onde hai tégulas, onde hai ferrerías, onde hai lagares, onde hai vivendas, é enorme, non? E claro, cando eu veo isto, puseme en contacto co Concello de Barbaras, de Barbantes, perdón, para poder ver isto, non? Porque é inmenso. Me dixeron que xa non existía iso, xa non estaba. Isto foi dinamitado hai 25 anos, para que pasara a autopista. 25 anos. Estamos en mans de xente peligrosa, pero moi peligrosa. Moi peligrosa. Hoxe sería o parque arqueolóxico industrial da época romana máis potente da Península Ibérica. Quen vai hoxe a Barbantes? Ninguén, non para ninguén, non ten motivo, non hai nada que se dé o seu interés. Pero pois para que pasara a autopista que temos hoxe, dinamitaron todo isto, en contra do criterio de Augusto. Eu non vi, gustaría que estuviera aquí en estos momentos Felipe Senén, porque Felipe Senén o viviu de primeira mano, non? Estamos, repito, en mans de xente extremadamente peligrosa, como ese tipo de patrimonio que me decía que non tiñan valor, non tiñan valor para él. Mirad, cando se fixo o último congreso de lagares rupestres que fixose en Portugal, ibéricos, pidíronos que fóramos a fazer unha ponencia e estaban todos os arqueólogos que me botaron merda en riba. Entón, ao final, porteime bastante mal aquel día. E rematei eu dicindo que tomaran boa nota que por que non algún día poderían ser patrimonio da humanidade os nosos lagares rupestres, non?
Eles estaban ali, dentro estaban, bueno, pero había moita xente, e botaronse a reír. Bueno, marchei de ali, fixen provocadoramente, e fai unha semana chamaronme os arqueólogos portugueses, os arqueólogos de La Rioxa e os arqueólogos de Valencia, que se van a xuntar para facer unha primeira plataforma para intentar que os nosos lagares rupestres sean patrimonio da humanidade. Non sei se o conseguirá, non o sei. Pero si temos un elemento que é importantísimo no meu mundo, que é transversal ao tempo e a toda a industria do viño da cuenca do Mediterráneo. Por lo tanto, non sei por que non tengo máis dereito que a Catedral de Santiago, a iglesia as murallas de Lugo, o Camiño de Santiago ou a Torre de Hércules de Coruña. Para min, tengo o mesmo dereito e o máis, sobre todo porque é transversal, como digo, no tempo de hoy. Non sei o que quedará, pero aí estamos no traballo. E quero rematar con de novo o agradecimento, a verdade que sodes extremadamente generosos, e dicirse a Manolo Gago que o tema do viño, do libro do viño de Galicia, estamos en velo con Manolo, con Edicións Xerais. Pois arreglo. Estamos en velo, porque creemos que é imprescindible e é o momento, además, para este país. Pois moitas gracias. E como acaba de chegar, eu tiña unha pregunta polo menos, pero como acaba de chegar Marco, que non sei se quere comentar algo, decir algo, de que chegou ao final, pero non un pouco asunto. Pouca cousa, nada, que a mí non se ve que pareceme fascinante. Pareceme fascinante e despois, claro, eu últimamente, claro, por contagio con os arqueólogos, eu non o son, pero é as datacións, digamos, a necesidade de implementar unha estrategia científica para conseguir metelos nun período máis concreto, máis preciso que sexa posible, e que pode ser difícil, pero tamén moi interesante, porque claro, non é o mismo que isto sexa romano, que pode ser, que alto medieval, que baixo medieval, que o que fora, non? Aí é un tema, e a vez o traballo básico que é a identificación, a tipoloxía, etc., que xa o tedes feito, está, digamos, pero digamos que non é o reto científico que hai que asumir, hai o reto patrimonial que acabas de describir perfectamente, pero tamén todo un reto científico, e despois tamén parece moi importante, moi interesante por lo que son os tópicos, digamos, como esta arqueoloxía, estes arqueólogos que non, digamos, vemos o que queremos ver, o que aprendemos a ver, e cando de repente alguén nos dice non, que temos que ver outra cousa, digamos, o primeiro reflexo é dicir non, porque eu xa sei que o que quero ver, pero digamos, o teu traballo, que é moi significativo, parece que non sei se digamos un profesional da arqueoloxía, como abre unha ventá a innovación e a saber que temos que ver moitas máis cousas de aquelas que nós, lamentablemente, ensinamos nestas aulas dun xeito moi restringido. Non, hai que abrir ventás, hai que ser capaces de comprender e de entender o que non está no noso inmediato, e o que temos é que precisamente saber integralo nun discurso científico, etc. E nese sentido, pareceme fascinante como reto é importantísimo. Hai un datado, que está o de Castrelo de Miño, está datado por o profesor titular de arqueoloxía de Vigo. Por non sabe, hasta o de Santa Lucía. Non me acordo do nome. Sí, pero con que... Unha moneda. Unha moneda, eso non data. Non é unha moneda. No, carbono 14. No. A última referencia que tiña era porque aparecera unha moneda. No, pero despois el vamos a ver, el tivo a precaución en ese sentido, decir, apareceron dúas monedas do século II, non? Pero como el sabía que iba a ser, e además está, el mandou a analizar, por lo menos esta información que teño directamente do alcalde de Castrelo de Miño, que foi o que lle encargou o traballo. E mandaron, tivemos a fortuna que onde está ese lagar, que unha das persoas que citábamos, ese lagar foi dos moitos lagares que cando fixemos unha presentación, apareceu ao final, acercouse un paisano e me dixo, eu sei onde hai outros dos máis, non? Fomos ali e pensamos que si, bueno, tuvimos a fortuna que o penso estaba tapado, sepultado por terra que botaron en riba.
e a capa que estaba tapando o penso, que aí había moito sedimento, que hai casi 2 metros de sedimento, eso foi o que mandou a analizar, mandou a 2 laboratorios, a Estados Unidos e a outro Madrid, e certificaron os 2 que no século II foi abandonado. O século II foi abandonado. Pero non digo que todos sean desa época, ni moito menos, pero ese é o camiño, entendo? E o que dicía Manolo antes, a Lorenzo, non? A min tamén o que me interesa é máis saber en que momento foron abandonados para ver o paisaxe vitícola realmente ao longo do tempo, non? Ver como cambiou. Para min iso é máis importante e non entrar na teima esta de que se de unha época e de outra. E depois, como queixa, perdón, co tema dos arqueólogos, es que hasta en 3 ocasións nos diriximos a eles para darles información, para explicarles que estaban limpando mal porque non se estaban dando conta de que non eran de viga, que non eran de pórtico, que eran de viga. Estaban limpando onde xiraba o penso, que era unha información vital do sistema de evaluación. E non quixeron ni recibirnos, e que non quixeron ni escoitarnos. Sin embargo, o proxecto que lle presentaron a Xunta, porque tuve a fortuna de facerme con él, si aparece o noso diseño de prensa, si aparece todo o noso traballo no serve. Sinto moito se hai algún, pero é unha xente mezquina. É algún arqueólogo na sala? É xente mezquina. Non estou acostumbrado. Pero iso ten que ver, eu quero facer unha pregunta, pero ten que ver un pouco con algo que falábamos tamén ao principio, non? E que ti decías agora, que é o non ver. Eu puxen antes un exemplo que me pensaba con os alumnos, pero todo poñer outro exemplo de non ver, que sempre poño. Todo o mundo conoce por Presto, non ten nada que ver con isto, pero un señor que leva estudiando a Guerra Civil Española aproximadamente desde hai 50 anos, desde que era un estudante. Despois de 50 anos estudiando o mesmo, publica un libro ao que lle chama O Holocausto Español. E o explica dicindo que é unha gran matanza. Nunca falaron deses términos. Por que falan deses términos? Porque a partir de un determinado momento a sociedade xenera un movimento, un debate chamado memorialístico e fala de que aquilo foi unha gran matanza. E ele, que estudiou eso durante, por lo menos tuvo inteligencia, logo que decíamos os colegas, era para vender libros, era para o que queiras, pero lle puxo o título que corresponde co que ele nunca viu, e por fin ve. Pero nesto de arqueoloxía, e da parte da arqueoloxía da que ti falamos, ademais, ocurre como en tantas outras cousas, que ao final acaba sendo non unha actividade científica, sino administrativa. E entón, claro, se tu conviertes o conocemento en administración, sin máis que ser administración, pois é o que pasa con patrimonio, coas técnicas de patrimonio, coas queixas da xente que vive en lugares patrimoniais, me acabas de enseñar ahora mismo un exemplo práctico desto, non? Todo o mundo conoce o Castro Douro. Bueno, pues, había un edificio no Castro Douro moito máis impresionante que o do Castromil, que foi tirado e só lles pediron que conservaran o que ahora vemos ali, que é a reixa e o muro. O sea, patrimonio pediu que se conservara a reixa e o muro e tiraron o edificio, donde hoxe están todos os apartamentos que hai ali abaixo. Unha monstruosidade. Por que se fai eso? Porque o coñecemento se acaba convertindo en algo fosilizado e clasificado. E a gran ventaxa deste libro de historia, que o que é, do meu punto de vista, é justamente que é capaz de transmitir algo, transmite unha gran pregunta, que é o que a mí me interesa desde a lonxanía, que é como non nos vimos? Como non vimos nunca isto? E como hai xente que ainda se nega a ver? Que é o paradigmático. Pero ten que ver con que eu intentaba explicar, ten que ver con que todo o pasado é descoñecido por que negar. Porque é un pasado de atraso, de tradición, e o tradicional é malo, sin darse conta que o que fan é recuperar todas esas castas en vez de ser modernos. Pero por que fixeron así? Sin querer. Porque querendo farían de outra forma. Unha pregunta. Aquí son todos de granito, pero puñestes un... No, claro. Son de Lousa. Claro, é que puñestes dous na zona de Valdeorras, solo dous. Que non atopastes máis. Pero non digo que non descartemos de que isto vayas. Claro. No, pero o de Valdeorras ten que ser de Lousa. Sí, pero hai un que poñemos en dúbida que xa de viño. Sin embargo, o arqueólogo que nos llegou en aquel momento, outro día veía un artigo que certificaba que aquel era de viño. Bueno, pues nós
sea, negamos a porque que sea seguramente de viño. pode ser tamén Por o seu tamaño, por todo. pode ser tamén unha almazara de O incluso para peles. Que pola propia orientación do... É que vos podedes estar contento Tamén, porque lle acabades de dar muitísimo traballo a todos os arqueólogos que Bueno, esa é a parte que nos interesa. lle acabades de dar muitísimo traballo e todos estos que negaron van a ser especialistas Os negacionistas. nos vindeiros Os anos. negacionistas. Claro. Eso só vivín eu, só vi moitas veces. Sí. Que xa- Mira, outro día parecía tamén publicado outro máis que ademais fíxome moita gracia porque o levei eu persoalmente a ver os lagares porque non sabía, tiñan as pedras pero non sabían interpretalas. Nin ten por qué, porque como dixen eu, un arqueólogo pode saber moito de pedras, pero de viño, correcto. E cando fiz unha conferencia en Portugal, ao final o arqueólogo portugués, que revolucionou, chamando de todo, me dixo, os españoles non sei, pero os portugueses sí sabemos de viño. Os arqueólogos, non? Bueno, pero quero decir que ainda outro día volví a repetir que ainda que se falaba do século II e tal, que eran todos do alto medieval, non? Pero por que insiste en esa teoría? Porque xa fixo varios artículos sobre eso, entón é moi difícil desmentirse. E ter a dignidade de decir, oye, equivoqueime, tropeime, tal, tunga, non? O bon que o arqueólogo este que citei, que está facendo a tese doctoral, o bon que ten, que ese sí que reconoceu, que decir, bueno, pues, tanto é así, que despois de dicir que non existían, os está facendo o seu traballo sobre, bueno, pues bendito sea, que non pasa nada, non? Ora, os outros que nin siquiera nos recoñeceron, que non nos recibiron, que non queríamos nada, o único que queríamos era explicarles o que nos interesaba, que creo que creíamos do mundo do viño, e que non vale decir que son unhas pingas de viño, é unha industria, e cambia o concepto completamente. Ti non vas a visitar unha cousa residual, unha cousa que é pequena, que ten unhas peranes, pon así, para os pobres labregos, galegos, que podían sacar un poquinho despois de toda unha xornada de traballo, unhas pingas de viño. Unha merda, coño. 150.000 litros, unha só prensada. Pero é La inimaginable. hostia, eso. É inimaginable porque o pasado é de atraso e de subsistencia. E entón, que non é o pasado, é a memoria do século XX, dunha parte do século XX. E que son incapaces, ás veces somos incapaces incluso de ver o pasado dos nosos bisavós. Como vamos a imaginar un pasado dos nosos ancestros que non é... ten que ser de pingas e de subsistencia. Simplemente por retomar unha cousa que acaba de decir, é que en San Cibrán de Las, na idade do ferro, vivía máis xente da que nunca viviu ali nunca. É difícil de imaginar, Algo que sempre... E como é difícil de imaginar que os romanos non viñeron a Galicia pola Coruña, sino polo Caurel. Para estar no Caurel e para explotar o Caurel. Por iso ten a ocupación que ten. Que para calquera urbanita hoxe... Sí, pero a Torre de Hércules... eu creo que antes dicía tamén do despegue da industria do viño en este momento e como está super orientada, bueno, vos sabedes moito máis eso, a exportación tamén e intenta moito eso, non? Creo que no mundo do marketing do viño hai ainda moito por construir aí en todo eso. É dicir, e creo que hai alguma xente que é consciente deso. Nós o vimos na última na entrega do viño, chamou a atención moito que había moita xente interesada en coñecer estas cousas do pasado e empezar a darse conta de que a maldición do depósito de aluminio, é dicir, que cando os coñeces me deu moita risa porque eu sempre digo que cando a unha denominación lle subvencionan un vídeo promocional, primeiro sempre lle vista en helicóptero, o gran dron. E despois hai unha imaxe do depósito de aluminio que está contando máis sobre o adegueiro que sobre o que quere contar, está contando sobre as súas cousas, non? Sobre os seus problemas con eso. Entonces, creo que ainda, é dicir, necesitan saber como construirse o seu relato desde o punto de vista do viño, porque non o teñen ainda construído. Entonces, e non é necesario construir unha sola vez, é dicir, o que digo, é dicir, isto ahora nos plantea preguntas. Nos plantea, xa hai alguna resposta, pero nos plantea sobre todo preguntas. Un relato se pode construir a partir de preguntas, non se pode construir a partir de respostas. Non só, podes construir a partir do feliz achado de todo isto e do que pode representar. E nun futuro podes construir tamén con respostas, pero non tens por que esperar a que haxe respostas para tal. Porque agora, o que vai a... Xa teño 41 anos, que é pouco para unha edad que tenes algúns aquí, pero xa pasa. Agora que vai ocurrir, é que haxa denominacións, concellos, etcétera,
que empecen a gastar un montón de pasta en intentar excavar esto porque es necesario atarlo para conocerlo. Entonces vamos a ter 5 anos no que moita xente que rajou de vos vai a cobrar bastante pasta gracias a isto. Efectivamente. E van a tardarnos 5 anos ou 7 anos xenerar un discurso comercializable que acompañe os viños hasta que non haya unhas conclusións. E non é necesario. É dicir, a noticia do achado xa é a marca neste momento do viño galego. Por decir, este tipo, porque nos está falando de un patrimonio que está vinculado. Entonces, eu creo que moito para o futuro ten que ser con eso. Dicir. Eu creo que, de feito, o libro, nós cando empezamos con Vagar Rupestres fai 6 anos, non teníamos por objetivo ser un libro deste tipo. O único que queríamos era unha divulgación en todos os ámbitos académicos, no sector, transversal ao consumidor. Que pasa? Que cando vemos que precisamente a administración comeza a mover ficha, a súa interpretación non nos vale. E fixemos este libro como contrarréplica á maneira de interpretar e entender estas sociedades. É un pequeno, pues, o noso punto de vista plasmado aquí, tal e como creemos que é o valor engadido e como pode aportar máis o entorno e o propio sector industrial, que é tamén o importante. Bueno, podemos deixalo aquí. Non sei se hora de tomar un viño. Sempre hora de tomar un viño. Parece que podamos. Moitas gracias. Como vos decía, ao final